Un poema que enlaza co que ele tamén trata no libro da xuventude que vivimos a transición e que moitas veces arriscamos ou algúns perderon a vida pola liberdade. Para ele entón vou ler Como un canto rodado, Flotando no vento, que enlaza tamén con un poema que ele menciona aquí sobre Leonard Cohen na isla de White, cando Leonard Cohen fai calar, digamos, as feras cantando unha canción intimista, Susan, porque estes cantautores, Leonard Cohen, Bob Dylan, etc., son os que nos acompañaron un pouco naquel momento, os que puxeron banda sonora a ese período. Bob Dylan ten dúas cancións moi famosas, like a Rolling Stone, Como un canto rodado, e Blowing the Wind, Flotando no vento, que son dúas cancións que sirven un pouco de leitmotiv a este poema sobre os estudantes da nosa idade mortos nos anos 70, nos que, segundo contan as crónicas, non pasou nada, non? Así que, para Matías Escalera, Como un canto rodado, Flotando no vento, que pode servir pois de invitación, de convite galego a adquirir e a comprar e a ler, por suposto, e a que lle dedique Matías este interesante libro que ten moito tamén da nosa xeración. Esquecín os nomes de todos os reis godos, os máis de 100 símbolos químicos da táboa periódica dos elementos perigosos, os 19 modos válidos do silosismo inútil, os principios fundamentais do movimento inmóvil. Apenas me lembro do principio de Arquímedes ou do teorema de Pitágoras, cando o poder nos ocupa desaloxando os libres, hipotenusa arriba. Mas non esquecín nunca os solidarios nomes estudantes de Carlos González Martínez e Arturo Ruiz García, simplemente, suspendidos a tiros para sempre no Madrid en transición a nada, flotando no vento da historia, como un canto rodado. Esquecín o título de todos os cadros dos artistas de cámara e de corte, pero non o que ponía a pintada que non puido terminar baleado Francisco Javier Verdejo Lucas, cal poema escrito contra un muro de Almería candealmente inconcluso, flotando no vento da historia como un canto rodado. Esquecín o referendo que aprobou a reconversión do franquismo dende dentro da caverna, pero non que ese mesmo día foi reprimida en Madrid a disidencia de Ángel Almazán Luna, morto a golpes de uniformado poste, flotando no vento da historia como un canto rodado. Esquecín a nomenclatura das néboas e o nivel de humidade dos aerosois, pero aínda me fai chorar o fume do bote policial que matou a María Luz Nájera, manifestándose sen antes repasar o exame de meteoroloxía fascista con risco de precipitación de gases, flotando no vento da historia como un canto rodado. Esquecín antes o nome das Illas Canarias que o dos canarios Bartolomé García Lorenzo de Javier Fernández Quesada, ou das provincias vasco-navarras que o de Javier Escalada Navaridas e José Luis Aristizábal Lasa, pero nunca que os mataron nelas. Por iso digo os nomes e os lugares que os fan un a un revivir únicos, como en min cada un deles segue sendo, flotando no vento da historia como un canto rodado. Esquecín as armas e os uniformes dos sanguinarios lacaios da ditadura, pero nin por un momento arrebolado a Enrique Ruano voando dende a fiestra mentres comía sirenas e bebía bengalas como todos aqueles alumnos de esperanza que xa eran profesores de futuro, flotando no vento da historia como un canto rodado. Que absurdo non ter morto con vos, poetas sen rima e sen medida, eu que puiden ser calquera se o azar non quixera que escribise este poema,
flotando no vento da historia como un canto rodado. Acaso eles foron os verdadeiros poetas do meu tempo, para sempre flotando na nosa memoria como cantos rodados, onde o fastio nunca tivo dominio. Muchas gracias.